tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. La noticia de la jornada es que no hay noticia. La ansiedad informativa de las últimas horas se ha saldado con el silencio de Mariano Rajoy, que de momento nada ha dicho de los anunciados cambios tanto en el Ejecutivo como el Partido Popular. Por la mañana, Mariano Rajoy ya jugaba al despiste. Me dejan pasar, me siento y los dejo. Domingo San Pedro, moi boa noite. Hola, boa noite. Tuco Cerviño, moi boa noite. Miguel Anxo Bastos Boubeta, moi boa noite. Carlos Aymerich, moi boa noite. Marina Chiavegato, moi boa noite. Alberto Núñez Feijóo hablaba ya hoy de esa decisión de quedarse en Galicia, algo que se confirmaba ayer. Claro, justo después de esa exclusiva de La Voz de Galicia, hoy todos buscaban la reacción de Alberto Núñez Feijóo y el presidente de la Xunta confirma, él se queda, aunque insiste que nunca se ha ido. Galicia es nuestro compromiso, es mi compromiso, es mi realidad y ser presidente de la Xunta es para lo que estoy en política. O sea, que se queda. Es que nunca me he ido. Muchas gracias. Y en menos de una semana de gobierno, Manuela Carmena se tiene que enfrentar cada día a una nueva crisis. Ahora es la imputación de su portavoz en el ayuntamiento. Está imputada por haber participado en unas protestas en el año 2011. También en este caso, Carmena dice que no habrá dimisiones porque la imputación no tiene ningún tipo de repercusión en su cargo. Y preguntadas por todas estas crisis que está teniendo en su gobierno, Carmena dice que tiene que ver con el tipo de personas que eligió para su equipo. Creo que es muy grandioso y muy interesante el que un colectivo, que podía ser un colectivo de muchachos y muchachas jóvenes que tenía una actitud de una cierta confrontación con lo institucional, lo haya abandonado y haya entrado en lo institucional. Y hoy empezamos el programa de esta noche entrevistando a José Manuel Beiras. Con él queremos hacer balance de los últimos resultados de las municipales, pero también queremos hablar de uno de los temas del momento, la marea galega. Queremos saber qué opina él de todo esto y también hablar de estas negociaciones que parece que ya están en marcha. Será en solo unos segundos. Deixemos de pensar nas negras. Lo olvida como un viejo en un asilo y vuelve a levantarse haciendo ruido. Perdonade, pero xa me coñecedes, pero fun así toda a vida, No traiciones E aquí estou, lo que siempre te ha hecho dando a vivir. cara, a miña edade. No olvides, Non actúo, no traiciones non estou disposto a baixar a cabeza ante esa merda. porque no muere jamás tu rock and roll actitud. José Manuel Beiras, moi boa noite. Hola, boa noite. Estábamos comentando que cando se ve, faille gracia. Sí, casi nunca me vexo, porque non miro ni siquiera as grabacións que me fan rara vez, non? Pero cando me vexo así faime moita gracia, así que supoño que a xente me fai gracia, e iso é bo, non? Se tivera que calificar un momento político presente, como faría? Pois mira, é unha fase de transición. Estamos no momento concreto da proxección no escenario aberto polas resultados municipais dun proceso de transición, que é un proceso de transición sistémica. Levo tempo dicindo, dende hai varios anos, que estamos no final dun ciclo histórico, e un ciclo histórico político, pero tanto a nivel do sistema mundo, como a nivel da Unión Europea, como a nivel do réxime establecido sen a segunda restauración borbónica, e, polo tanto, tamén en Galiza. Pero agora, a aceleración histórica prodúcese. E entón, eu a veces poño cos amigos unha imaxe a desemboque do Miño. O Miño non fai nin esteiro nin delta, fai unha foz e ademais desemboca directamente na costa retilínea do Océano Atlántico. Entón navegar aí, fíxate, tens que ter en conta a corrente do río, que depende de que traia moita auga ou non, das mareas, que depende que encha ou de vale, de que sexan vivas ou non, dos tesóns que hai de area no medio, da foz, do vento, que se ve de través, de fora, de terra, e ademais do mar de fondo. Quen navega aí? Pois é complicadísimo. E esta é a situación na que está neste momento o proceso político.
O máis inmediato ten que ver con esas eleccións do día 24. Agardaba os resultados deso que se ten chamado mareas, desas candidaturas tamén chamadas de Unidade Popular? Non, eu apostei e exhortei, ben non sabedes, incluso escribín que por unhas eleccións municipais preconstituíntes, etc., pero facía para estimular. Pero eu sempre son moi escéptico e moi cauto, é dicir, de ninguna maneira, é dicir, non descartaba a hipótese de que ocurrise eso. De feito, apostaba por eso e facía todo o posible por contribuir a que isto ocurrise. Pero a miña composición de lugar é que xa sería moi importante que o proceso que se chama das mareas, o proceso de activación da ciudadanía que xa se estaba dende hai anos activando en plataformas de autodefensa, ou para facer aquilo que non facían os seus representantes políticos, as frente ás agresións dos gobernos, bueno, pois que esa ciudadanía dese o salto de directamente ir á palestra política, non só as movilizacións sociais, na sociedade civil. Era moi importante que iso tuvese dinámica suficiente, aínda, decía eu, con independencia da magnitud dos resultados electorais. Pero que ocurrise que Galicia, que sempre se di o cliché dende España, que un país, aquilo que se decía antes de é un país habitado por vacas e por habitantes máis mansos que as vacas, non? De dereitas, feudo do Partido Popular, que de repente, claro, falase María de Barcelona, Madrid, etc. Bueno, e resulta que aquí pois houve 70 candidaturas de Unidade Popular, máis ou menos. 49 participadas por xente da Nova, por exemplo, que non actuou como a Nova, senón dentro desas. E logo, pois, as 3 derrotas dos 3 concellos de cidades onde o PP mantiña a maioría absoluta, fixérona as mareas. Non a fixemos, a derrota non foi protagonizada polos partidos políticos. Eso lle iba a preguntar, de quen foi o éxito deses resultados? Foi o éxito desa xente, da ciudadanía, esa do común, que decidiu dar ese paso adiante, que foi capaz de organizarse de unha maneira moi democrática, pero ao mesmo tempo nada cratoide, porque é moi difícil non caer nun... Porque todo o movimento da ciudadanía, eu xa dixen unha vez que, por exemplo, o 15 de maio, 15 famoso, 15M de 11, eso é unha eclosión do que é a tradición da corrente libertaria, frente ou en diferencia da marxista. Bueno, pois que eso foi o protagonista, pero tamén hai que decir que houve unha contribución importante daqueles partidos que fomos capaces de esquecernos, de relearmos polas nosas marcos das nosas leiras electorais, ou por ser protagonistas e haber medirnos na área electoral, e que dixemos, non, hai que ir integrándose neso, contribuindo cos nosos militantes, pero aportando ideas, pero sin intentar ni marcar a dirección, ni moito menos controlar ou parasitar ese. Eu creo que o éxito, o gran vencedor é a ciudadanía. Eu digo dunha maneira, foi a infantería da rebelión cívica a que gañou a batalla frente ás divisións Panzer do Cuarto Reich e incluso do que vos os xornalistas chamades en argot a brunete mediática. Imos falar de sitios concretos porque estamos falando de que as mareas chegan ás institucións e a pregunta concreta, un veciño anónimo de Compostela, da Coruña ou de Ferrol, que diferenzas vai a topar nas súas vidas por ter un alcalde da Marea? Xa empeza a notalo. Xa empeza a notalo. Para empezar, recuperou a ilusión e a confianza en que podan cambiar as cousas. Eu son compostelán. Ainda que vivo no Val da Maía, 10 kilómetros, nunha aldea, dende hai tempo, verdad? Pero claro, móveme por as rúas de Compostela nestes días, polas Orfas, pola Calderería, pola Rúa Nova, pasaba por diante dos comercios, coñéceme casi todo o mundo, claro. Saían das tendas, os comerciantes, a dicirme, señor Rueiras, que ven, a ver isto como vai, a ver isto como vai. É unha expresión de emoción, digamos, pero digo na xestión do público, en que vai cambiar. Pero na xestión do público, no día a día. Na xestión do público hai que preguntarles a eles. Non son eu quen vai falar polos equipos de goberno. Pero evidentemente están empezando a dar síntomas. Mirade, hai algo que é primordial para min, a ética por diante da política. Levo anos repetindo, por escrito, verbalmente. A ética é o fundamento da política e ten que estar por diante da política. A ética entendida como... E que ética? A ética democrática, sobre todo a ética republicana, os valores republicanos. Están emerxendo os valores republicanos. Os valores auténticos da democracia son os valores republicanos, dende Locke en diante, de acordo?
Bueno, e iso hai moitos síntomas. Por exemplo, a reivindicación do laicismo. Hai un artigo da Constitución que establece que o Estado é confesional. E, por lo tanto, establece, non establece Estado laico, explícitamente. A confesional, non se atreveron a máis. Se a confesional, non pode aparecer as institucións políticas a ningún nivel asociadas a ninguna das religións, e menos a ninguna das iglesias, e menos ainda a ninguna das xerarquías. Bueno, eles tuveron o coraxe de dar un paso que podía resultar tremendo. En programas de radio, aínda onte, pola SER, por Onda Cero, señoras que chamaban por teléfono no programa, que dicían, teño 70 anos, vou a misa todos os domingos, son cristiana crente, pero fixeron moi ben en tomar esta decisión. Bueno, logo, desde o punto de vista da xestión, ímolo ver. Eles teñen que facer frente ás cousas, pero, para empezar, algo moi importante tamén para min. Aquí hai un cambio rotundo. Sempre falou de que a política é xestión. E eu sempre dixen, a política é todo antes que xestión e ademais xestión. A política é política. Hai que tomar decisións políticas. Claro. A xestión... E se ti queres mudar, hai dúas actitudes na política. Dúas grandes actitudes ideolóxico-políticas. Unha é a que de xestionar o existente e outro é de transformar o existente. Se ti queres transformar o existente, non podes limitarte a xestionar o existente, porque tens que transformar. Pero tens que facelo, a transformación, de maneira que os cidadáns non se atopen con que de repente non funciona a administración, con que de repente non se fan as cousas, etc. Claro que tens que xestionar. E facer a xestión en función da maioría social, da cidadanía do común. E acabar con todas estas historias de amiguismos, etc. Falaba da xenerosidade, non sei se foi a palabra que empregou, pero se deducía do que estaba dicindo das diferentes formacións políticas que participaron neste proceso. Esa xenerosidade está convencido de que se vai manter a partir de agora? Non estou convencido. Porque tampouco non todas foron xenerosas. Quen non foi xeneroso? Non, a mí non me gusta poñer o dedo en nomes de organizacións políticas. Bueno, eu dou as miñas opinións, pero eu son portavoz dunha organización política que é a nova, entón sería de mala educación, incluso, de falta de respeto a outras organizacións políticas, que aínda que eu diga tal organización política, pois efectivamente non funciona así, que eu asinale. Baste decir que houve formacións políticas que sí que dende o primeiro momento apostaron por esta liña, e aí sí que debo decirlo sin que sexa presunción, que a nova marcou esta posición dende o verán do ano pasado. Un documento preparatorio da Asamblea Nacional que se celebrou no outono. E logo a Asamblea Nacional apostou por isto e celebramos un proceso de conferencia nacional, logo debate nas asambleas e logo volta a conferencia nacional que nos retrasou a decisión definitiva hasta o mes de xaneiro, onde efectivamente apostamos por isto. Eu non digo, o que pasa é que houve outras forzas políticas que asumiron isto, de acordo? Asumiron isto, é dicir, que percibiron que calquera outra actitude o que iba a facer é deixalas mal paradas. Aínda así, houve casos, episodios, non de algunha forza política, senón de determinados actores de determinadas forzas políticas que fixeron disparates. Por exemplo, Ourense en Común, a Marea, por chamarlo así, foron moi inxenuos. Fixeron unhas eleccións primarias e non tomaron a mínima cautela de facer un censo como debido, de asegurarse, por exemplo, que os votantes nas primarias fosen veciños do Concello de Ourense. Pasou o que pasou. Unha forza política que se apunta cando ve como é a cousa, monta unha historia e iso fai reventar por dentro e houve un fracaso, verdad? Ben. Ou en Lugo, onde houve unha persona de esquerda que se bata para fora, monta outra cousa aparte, inventándose certas historias, e eso contribuiu a que, por exemplo, o Lugo en Común podía, con todo o conxunto, podía sacar 7 seguramente concelleiros, e así sacou 3, máis un que sacou outro, 4. Pero esos, a mí non me preocupa por unha razón, porque isto era un experimento. Entendes? É unha primeira experiencia. Non podemos pretender que unha primeira experiencia saia perfecta. E logo outra cousa e acabo. O funcionamento das mareas, destes procesos de activación da cidadanía para candidaturas da Unidade Popular, non se lles podía exixir que funcionasen coa disciplina, coa orden de un partido. Porque non son partidos. Entón, os partidos que teñen, que claro, teñen unhas metodoloxías, teñen uns marcos, teñen uns cadros, teñen unhas liñas de actuación, teñen unhas directrices,
e actúase con o reverso, a non ser que se saia xente da disciplina. As mareas non. Entonces non podíamos esperar que as mareas fosen perfectos. Por eso te digo que ni siquiera eu contaba con que os resultados fosen como pero a resposta da ciudadanía foi impresionante. Un dos actores políticos, sin dúbida, importantes nos últimos tempos Podemos, cal vai ser a relación das mareas con Podemos? En calquer caso, cal é a diferenza entre as mareas e Podemos? A diferencia é clarísima, non? Podemos é un partido político, é unha opción política que non nace como un proxecto político e a Constitución, un proceso de constitución dunha organización política, se nace como unha acción electoral para as europeas. Esa opción electoral, sorprendentemente para moitos, acada uns resultados extraordinarios e iso dá lugar a que sobre esa base pois elaboren xa o proceso de convertirlo nunha organización política. Claro, condicionados por unha cosa moi importante, como eu decía a Pablo Iglesias o verán pasado por teléfono. Día, ti sabes, Pablo, cal é a composición do vosso electorado en Galicia, nas europeas? 50% son do PP e do PSOE, 20% da abstención e un 30% escaso procedentes de BNG e da AG. Átame esa mosca polo rabo. Se ti faz un diseño despois e construís unha organización para fidelizar todo eso, como faz? Por eso, por exemplo, empezan a falar dos de arriba e os de abaixo, de esquerda e dereita, etc. Eso é un partido con un diseño, ademais, bastante de centralismo democrático, pero bueno. Iglesias, hoxe mesmo Iglesias rexeitou ir con Esquerda Unida, con Izquierda Unida ás eleccións xerais, pero abriuse a porta unha confluencia en Galicia, Cataluña, Valencia, cas mareas, vamos chamarlle así. Vai ser así? Como vai ser? Izquierda Unida non é unha marea, entonces non se pode poñer por unha banda. Podemos Marea, Podemos Marea. Pero que Marea, eso tiene que decidir as mareas. Porque hai xente de Podemos nas mareas. Na Marea da Coruña, na Marea de Santiago, na Marea de Ferrol. Incluso, coido que na de Vigo non estou seguro neste momento, porque era un problema aí. Porque ademais dentro de Podemos hai os anticapis que se coñecen. Na de Vigo está Esquerda Unida, de feito líder da Marea de Vigo de Esquerda Unida. É Rubén Pérez. Sí, bueno, pero unha cousa... Claro. Bueno, sí, pero... esquezámonos deso. Oxe... Non, pero a convivencia das mareas con Podemos vai ser interesante, porque hai a sensación de que pode haber problemas nese matrimonio, digamos. Quero decir que... A ver se centramos... A miña visión. A miña visión. As forzas políticas, tanto de ámbito galego, dentro do escenario temos que falar. As forzas políticas de esquerda, rupturista, como se queira, a nivel de Estado español, temos que falar. De acordo? Agora ben, si somos serios e chegamos a unha diagnose que me parece que é correcta, de que o protagonista da erupción que se produciu, do cambio fundamental que se produciu, de ciclo, foi a cidadanía activa e foron, sobre todo, as mareas, os candidaturas da Unidade Popular, e ese foron os protagonistas, temos que ser cuidadosísimos de que non pensen que agora os partidos imos intentar capitalizar ou erixirnos os directores de orquesta do proceso aquí diante. Non pode ser. Entón, a cuestión non está en si Podemos se pon de acordo con Izquierda Unida. Non é esa. A cuestión é si Podemos e Izquierda Unida asumen que os partidos, neste proceso que empezou, aquí, en Cataluña, en Madrid, etc., e non só, pois que este proceso ten que protagonizalo, ten que ser unha aceleración e aumento da masa crítica destas mareas, e que os partidos o que temos que poñernos de acordo para todos contribuir a eso, e ninguén pretender ser o protagonista. Entonces, non é si van ir con Izquierda Unida en Madrid, e que en cambio en Galicia pois que está disposto a ir coas mareas. Non, é que a xente de Podemos está nas mareas, e as mareas non son partidos. E aquí o que está empezando é a haber mensaxes entre as mareas de que se queren coordinar. Xulo Ferreiro dixo, das cidades rebeldes. E, polo tanto, ir empezando a artellar unha gran marea galega cara as eleccións ás Cortes. É moi gracioso, porque xurdiu a especie de que Beira xa intentaba poñer en marcha unha marea galega, e resulta que non é así. Pero está convencido de que Podemos vai ser, utiliza a expresión de antes, xeneroso en ese escenario que vostede está plantexando, porque parece que eles reivindican a presenza da marca do seu partido. Pero moi ben, iso é unha decisión que terán que tomar eles. Eu decía nunha
mesa redonda radiofónica, ainda onte, coido que era, carne cruda. Sí. Sí. Decía, é necesario un proceso de unidade popular, pero xa non valen nin os frentes populares de partidos de antes, nin tampouco o partido líder. E as direccións dos partidos deberíamos ser bastante causa de non tomar decisións prematuras. Se estamos dicindo que estou navegando na desembocadura do Miño, que todo está remexido, que hai todo isto, como vas tomar no mes de abril a decisión de como vas concurrir a final de ano a unhas eleccións, habendo todo isto, cando ainda non se producira isto? Entón, eu coido que sí hai un proceso de reflexión, porque todos os cadros dirixentes de Podemos son xente moi inteligente, moi capaz, moi formada. Falou con Pablo Iglesias nas últimos días? Falei ainda por teléfono, pois poucos días antes do meeting que convocou a Marea, que eu non viñen. Sí. Por que non veu? Porque eu, antes xa de empezar a campaña propiamente dita, incluso a pre-campaña, propuxen na dirección da Nova que eu non participaría na campaña electoral de ningunha das grandes mareas. Agás unha presencia na de Santiago por razóns obvias, é dicir, non ten sentido que si Martiño Noriega, que comparte a portavocía comigo da Nova, é o que escolleron para liderar eso, que Beiras non apareza en algún acto simbólico, polo menos con él, porque incluso se pode prestar a, bueno, que pasa, que Beiras non está de acordo, bueno, que non participaría, de acordo? Por qué? Pois primeiro, porque as mareas, eu estaba vendo que tiñan que levar a súa propia dinámica e que eu non debía contaminar a campaña das mareas coa miña presencia, porque por moito que digan que Beiras está por riba dos partidos, eu nunca me creí en esas historias. Eu podo ser un referente en Galiza, un pouco interpartidario, ou da xente do común que nin sequera ten opción partidaria. Pero eu, políticamente, son o portador dunha opción política. E entón eu practico un respeto absoluto con eso. E por eso dicen que non. Que pasou? Que cando se acorda aquí facer un meeting, coido que foi o martes día 12, e convidan a vir a Pablo Iglesias, entón resulta que Yolanda Díaz no Parlamento me di, es que ti como non vas ir se ven Pablo Iglesias? E non, que eu non vou ir. Tal, que Pablo Iglesias di que se non, el non ven. Dixe, non ten que ver, que veña, se non ten nada que ver. Entón, chamoume el, expliquei a cousa e quedou así. Bueno, cando falamos desto, precisamente nesa conversa, eu dixe, é mágoa que non teñamos tido tempo de ter conversas sosegadas dende o outono pasado, para que eu xa sabes que tiña ganas de poder cambiar empresas contigo, que estaba disposto a ir a Madrid, pero ti andas nunha dinámica... Moi liado, hai certa censura no que está dicindo nas súas palabras. Non, non hai censura, non. Eu relato as cousas. Ademais, o que non teño é autocensura. Por tanto, digo as cousas... Hai quen asegura que a Marea Atlántica... E ademais, eu dicíalle, daste de conta que isto leva unha dinámica tremenda e que eso cambia completamente as cousas e que haberá que analizar isto. Dixo, estou de acordo, ou subo a Galicia, ou baixaste a Madrid... En calquera caso, hai quen asegura que a Marea Atlántica, a candidatura de Xulio Ferreiro acadou o resultado que acadou precisamente porque Pablo Iglesias estivo na Coruña. É posible, non o nego. É que como vou negar esas cousas? Bueno, e entón, porque a de Santiago aínda acadou mellores resultados que a da Coruña con respecto ao PP, sin que Pablo Iglesias viñese, nin o Beiras aparecese, nada máis que nunha reunión dun coloquio ali na Praza do Toural, no local da Marea, porque na Coruña empataron co PP. Sí. En Santiago superaron o PP en votos e nun escano. Bueno, Martiño Noriega é máis coñecido como actor político que Xulio Ferreiro, que en principio era un recén chegado a isto da pelexa electoral, non? Pero estamos falando da presencia de Pablo Iglesias. Por eso decía. Falemos do PSOE. Eu coido que Pablo Iglesias é unha persona que ten un enorme impacto mediático, é un gran comunicador, e que, por lo tanto, que sí, e que ten gancho. E que un acto, un gran meeting con Pablo Iglesias, evidentemente, eso é gasolina de non sei cantos octanos, de acordo? Pero, cuidado, eu sigo existendo que o fundamental foi a dinámica que se xenerou na ciudadanía. Cantos votos tivo a Marea da Coruña? Sabedelo? Non sei. 30 e tantos mil. Penso que sí, 34.000. Sí, cantos cidadáns asistiron ao mitin de Pablo Iglesias?
Pois poucos, comparado con porque non eses pode 30 e ser. tantos mil. Entón, Sí, mil eu por- teño sí. moita experiencia no BNG, anos duros, anos 80, finais, comezos dos 90, de enchermos os mitis e logo o porcentaxe de votos moi cativiño. Bueno, cambiaron as formas de comunicar, como todos sabemos. Falemos dun partido bello, se me permite a expresión, aínda que teño aquí a Tuco Cerviño. Moitas desas candidaturas de Unidade Popular necesitaron, aquí en Galiza e fora, o apoio do Partido Socialista. Que futuro lle concede? outras veces ao revés. Que futuro lle concede tanto o PSOE como o PSDG? Porque hai quen considera que o seu apoio a estes movementos é o anticipo da súa morte política. Da morte política Do de quen? PSOE. O PSOE está moi mal, moi enfermito. Pero, mira, que eu falo moito con compañeros do grupo a empezar, por exemplo, non? Que están ao meu carón, ademais, nos escanos, e non só con eles, non? Pero eu o que digo é o seguinte: o PSOE, o PSDG-PSOE, o Partido Socialista, o que é indispensable é que recupere o proxecto socialdemócrata. Porque meteu nun gaveto o deixou. Pero aí non hai xa demasiados actores nestes momentos? O proxecto socialdemócrata, refiro o proxecto socialdemócrata da Europa do 45 Sí, Vicens Navarro falaba destes días aquí. Exactamente deso. Claro, dun Bruno Kreisky, o austríaco, dun Olof Palme, etc. Pero nestes momentos, insisto, non hai demasiados actores pelexando por ese espazo? Non. É que iso non é un espazo, é un ideario e un proxecto político. E, en segundo lugar, que ten que recuperar a cultura federalista do PSOE, que foi unha corrente dende o orixen do PSOE, dende Pablo Iglesias. Houve unha corrente federalista e outra corrente non federalista, xacobina no sentido peyorativo. O equipo sevillano era todo o contrario da corrente federalista. Zapatero, en cambio, era da corrente federalista. Don Xosé Calviño, albacea de Largo Caballero, enxeñeiro de Lalín, moi maior xa nos anos 70, no exilio, que foi un pouco o mentor do primeiro PSG, e a min queríame moito. Cando eu estaba en París falábamos moito, aprendí moito del, era federalista a tope. E logo, o proxecto republicano, non se pode andar con bromas. É que hai que decir, se é republicano, hai que decir que é republicano, e que é necesario unha ruptura con este réxime. Se está podre. É elemental, é dicir, non ten solución. Hai un problema que a mí me preocupa moito. Pola presión mediática no sentido do engado da comunicación e logo de baixar o nivel e adaptarse moito ao que se considera que é o nivel de recepción posible por parte da ciudadanía común. Que eu sempre pensei que non. Que precisamente hai que levarlo, tirar para arriba, non baixarte ese nivel, non? E non me foi tan mal nese sentido. Bueno, pois, o que pasa é que, entonces, non se poden decir determinadas cousas explícitamente. E hai que decirlas. Dígame unha. Que este réxime está podre e que non resolveremos o asunto con un cambio de inquilinos nas institucións políticas, senón que é necesario abrir un proceso de construcción es novo ou reconstrucción das institucións políticas, e, por tanto, un proceso constituinte. De cando está podre o réxime? Empezou bastante. Eu dixeno por primeira vez nunha conferencia na UNED, non, na Universidade Autónoma de Madrid, no mesmo outono en que mataron os de ETA, asesinaron a Ernest Lluco, o meu amigo, 2 días antes, lembro perfectamente. Era en Madrid. Un hemiciclo na universidade cheo de rapaces e rapazas que eran da Universidade de Madrid, non estábamos en Galicia, e falando de nacionalismo. E eu decía determinadas cosas, decía que este está en proceso de descomposición, e puña exemplos. Por exemplo, puña datos, levaba comigo a Constitución, leía determinado artigo da Constitución, e preguntabais, está vixente ou se lo cargaron? A ver, repita, por favor. Pois sí, se lo cargaron, non está vixente. Tal outro artigo. Cando o propio poder legislativo das Cortes e o executivo do goberno que invocan a Constitución sistemáticamente, que nos la votan por riba a nosas nacionalistas acusándonos de deslealtad da Constitución, que aplican restrictivamente para impedir que os cataláns podan facer un referéndum,
eses poderes legislativos con súas maiorías, especialmente o PP dende que entrou no 2011, empeza a vaciar de contido a Constitución, a cargarse, eso é, que é? É meterlle a couza. Non é estatua de madeira, como aquela película de Ingmar Bergman. De acordo? Por lo tanto, está podre ou está comesto pola couza. Fala tamén, Non ten solución. Sí, fala de cousas contundentes, fala de decir as cousas con claridade. Fala tamén de soberanía de Galicia. Home, claro. Pronostica que vai chegar cedo. Cando e como? Non teño unha bola de cristal, pero seguindo os pasos que xa seguiron os nosos devanceiros. Dende Viarponte, a Castelao, a Bóveda, etc. Que ademais falaban, fíxate... Pero cando fala de soberanía de Galicia, como se engarza eso? Como se organiza sobre todo eso? explico para quen poda, ao mellor, estar escoitando e non o teña claro. Vamos a ver. A democracia dende a Revolución Francesa o que establece, e a República, o que establece é decir, a soberanía non a ten un soberano que o recibe de Dios. Dámoslle a volta. A soberanía, como fonte do poder político, reside nos cidadáns, que non son súditos, nin suxetos, como dirían os franceses. Son libres e son soberanos. Entón, cada un dos cidadáns ten unha alícuota de soberanía. O conxunto da cidadanía é que exerce soberanía. Cando un conxunto de cidadáns constitúen sociohistóricamente unha nación, un pobo con identidade propia, con historia propia, con cultura propia, o que Otto Bauer chamaba unha comunidade de orixe, unha comunidade de cultura, etc., etc., cando se constituye un pobo que é unha nación, colectivamente teñen soberanía nacional. E non poden exercer realmente a súa, ser soberanos como individuos, alícuota, que poden votar, etc., etc., si non se recoñece que forman parte dun colectivo que ten unha identidade. Pero esa identidade política... non implica non artellar ese... Por tanto, son un suxeto político de soberanía. Se hai varios no ámbito dun Estado, por exemplo, o lóxico é dicir, poñámonos de acordo para artellar eses suxetos de soberanía, de abaixo arriba. E iso é a proposta do nacionalismo grego da Asamblea de Lugo en 1918. E por que a xente non comprendeu? A xente comprendeu. Pero non o votou. A quen? Mayoritariamente, quero decir. E como podes votar mayoritariamente xente que descoñece todo e que lle están barrenando o cerebro? Eu son de esquerdas. Menos mal que o di, porque hai xente que non sabe, non di se é de dereitas ou de esquerdas. Sí, eu son de esquerdas e ademais son marxista de formación. Pero tamén son bastante libertario. Aprendí moito. Bueno, o que quero decir é... o que iba a decir, porque xa me despistache. E eu asumo a teoría da alienación. Sabes en que consiste a alienación? Socialmente. Que un individuo tome por intereses propios o do seu inimigo. Cando un obreiro vota ao PP que o está machacando, está alienado. Cando un galego vota en conta dos dereitos de Galicia, está alienado. E é un fenómeno estudiado dende o século XIX xa comenzos. Pero quen decide quen está alienado e quen non? Os que analizan os fenómenos sociopolíticos. E está nos libros, está nos estudios, está nos ensaios, está no pensamento. Non está no discurso de tal líder ou tal outro líder. E están aí. Pero os políticos deben ler. Sí, isto sería moi interesante, efectivamente. Ten dito que non lle interesan os liderados neste proceso do que estamos a falar. Pero, xustamente, teño a impresión de que o éxito de moitas destas candidaturas está baseado en liderados, si se me permite a expresión, case espirituais. Falaba antes que Pablo Iglesias é gasolina nun mitin. Poderíamos falar tamén de Ada Colau en Barcelona, de Manuela Carmena en Madrid, do propio Pablo Iglesias, como decíamos, en Podemos, e mesmo daqui de Galicia. Quero decir que os liderados sí que están sendo indispensables neste proceso. Sí, os líderes. Pero o liderado, non creo nos líderes cando se di. Agora vamos a ver, para as eleccións ás Cortes, se queremos cambiar as cousas, hai que ver quen vai ser o candidato á presidencia. Ou a ver se agora fichamos, como xa hubo un rumor por aí, a algunha persona que non teña unha canotación partidaria, non sei que, para que sexa o líder o referente das mareas para unha marea galega. Non, mal asunto. Non, mal asunto. Primeiro, os liderados, de verdad, son o resultado de procesos que dende dentro dun colectivo fan emerxer, destacar determinadas individualidades. E, ao mellor, unha delas máis que as outras. Pero, sobre todo, unha vez que se é líder, o que non podes é convertir
que todo pivote sobre o líder, que pivoten as decisións, que pivote o éxito ou o fracaso, que pivote todo, do discurso, non, porque entón temos unha situación moi clara. Os réximes políticos destes tempos e os poderes económicos que sosteñen fundamentalmente eses réximes e os poderes económico-mediáticos sempre xogaron a encumbrar unha persoa, convertir a persoa en clave de bóveda de todo un edificio partidario e cando molesta ese edificio partidario te cargan e derrúmbase todo. Eso tamén, Pablo Iglesias responde un pouco. O felipismo. Bueno, Pablo Iglesias non é unha persona indispensable nestes momentos no proxecto de Podemos. Pero precisamente por eso digo que son un líder antilíder, porque moita cautela. Eu son un líder antilíder, sempre fui. Quen vai ser o próximo presidente do Goberno de España? O mellor non hai un goberno de España. En novembro. E entón que vai ter? Non sei. Que alternativa hai? Un proceso constituinte. Antes de que finalice o ano? As cortes, as eleccións que poden dar lugar a apertura dun proceso constituinte, concho, pasou en 1931, que pasa? Que nesta península ibérica... Había un goberno, ainda que fose provisorio. Sí, pero non significa o que eu entendo. Ten que haber un goberno, ainda que sea provisorio. Cando se fala un presidente de goberno, eu entendo que vai haber unha remuda, van cambiar as maiorías nas cortes, e en vez de gobernar un presidente investido polo apoio de tal ou tal forza, vai gobernar outro presidente de goberno. Bueno, a mí eso non me interesa nada. Personalmente, como veiras, estou dicindo que non creo que resolvamos a tráxica situación da ciudadanía do Estado español con un cambio de inquilinos, que hai que reconstruirlo todo. E máis dentro da Unión Europea. Nada máis. Esa é a miña idea. Igual cando me din, enseguida se fala, e para as próximas autonómicas, digo, eu confío que non haxa as próximas autonómicas. Sí, isto é auténtico, pero eso que significa tamén? Significa porque hai moita xente entón... que leva vivindo neste réximen democrático nos últimos anos que non entende moi ben que significa isto. Porque se lle dá a entender que isto é eterno, como o final de la historia del Fukuyama e como todo o que quere a ideoloxía ultraliberal. Señor Beira, se o sistema Vicente é un sistema Vicente en Suecia tamén. Como? Este sistema de eleccións é o sistema Vicente en Suecia, por exemplo. Non digo sistema de eleccións, digo o réximen político. Ti sabes que Olof Palme pouco antes de matarse tiña o proxecto de propoñer a conversión de Suecia, do Estado de Suecia, nunha república, e que foi unha das causas polo que mataron. Eso e a súa compromiso sistemático con todos os países da periferia expoliados. Bueno, pois agarda que non haxa un presidente do goberno de España. A miña vontade, se eu son nacionalista galego, se eu un home de esquerdas, e a miña convicción, por todo o que levo analizado, por todo o que levo palpado, por todo o que levo percibido de como se fai a política e o que resolve e o que non resolve, cos gobernos que houbo, co marco autonómico, se chegue á conclusión de que ten todo fundamento que este pobo ten que exercer a súa soberanía, ten que haber institucións soberanas propias, como decía a Fundación do BNG, aínda que non significa necesariamente un Estado independiente, pero se ti és soberano decides confederarte con outros, moi ben, igual eu aposto por eso. Bueno, se chego a esa conclusión, que non me vale a autonomía, entón o lóxico é que eu procuro apostar porque haxa unha mutación de réxime político e que en vez de continuar os Estados autonomías que é un engendro, porque é a organización territorial del Estado e Galicia non é un territorio, é un conxunto de cidadáns, é unha animalada, o territorio para o dereito administrativo, pero non para o dereito da teoría do Estado de Dereito Constitucional. Bueno, pois entonces que eu diga, confío en que non haxa eleccións autonómicas, que haxa outra cousa. Si nas próximas eleccións xerais que se convoquen finalmente, poñamos como caso, o Partido Popular gaña as eleccións, considerará que a xente continúa alienada? Non vai gañar as eleccións, é imposible. É imposible. Metafísicamente imposible. Metafísicamente imposible que as gañe. É metafísicamente imposible. Pero tan pesimistas sodes. Non, eu fago preguntas, nada máis. Eu fago preguntas, nada máis. É imposible. Ti crees... Hai dinámicas na historia que están demostradas. Si se tuvese frustrado este proceso no 24 de maio, se houvese un chaparrón, un mallón de auga fría, con Sarabia, con pedra, en riba desta xente que se moveu, e quedasen, intentámoslo, pero non conseguimos. Bueno. Pero co que pasou? Mira, o xornal que se titula La Voz de Galicia, aos 2 días das eleccións
das eleccións municipais, sacou unha páxina con unha viñeta que poñía a Beiras facendo surf sobre unha vaga e que decía que Beiras que non sei que, e Yolanda e Esquerda Unida e para unha marea galega e as eleccións non sei que centellan. Non había tal cousa. Bueno, incluso... Bueno, Beiras estivo detrás de todo isto, non? E Yolanda tamén. A maneira que acabo de explicar. Claro, pues forman parte de todo este proceso, eso é outra cosa, dice que nós imos montar a Marea Galega. Bueno, igual. Bueno, algo, señor Beiras, algo aí. Non me diga que non están detrás, non están detrás da Marea Galega. Non, Yolanda e Meixo non estamos xuntos nese asunto. Están rifados. Non, que ten. Yolanda e Meixo somos portavoces dun grupo para entrevistar. Pero non están traballando na Marea Galega. Déixame primeiro explicar o que iba a explicar, porque non é nada ofensivo, todo o contrario. Entonces, eso podía producir certa impacto en xente da Marea da Coruña, e tal, dicindo, van estes a meterse agora no que fixemos nós. Bueno, eu falei cos dirixentes e dixen, non hai nada deso, tranquilos. Pero o curioso é que polas rúas de Santiago, personas distintas, digan, señor Beiras, moi ben o da Marea Galega, que facer a Marea Galega. Entón, a xente o que entendeu era que era necesario unha Marea Galega e preocupaballe pouco se a facía o Beiras, se había un contubernio con Yolanda ou non había un contubernio con Yolanda. A viñeta da voz era axeitada. Sí, axeitadísima. Fíxome un gran favor. Vamos facer un pequeno exercicio de memoria e enseguida escoito os meus compañeros de mesa. O día 20 de marzo do ano 2012 entrevistei a Xosé Manuel Beiras por primeira vez neste programa, despois veu outras veces. Fixemos un pequeno recopilatorio de algunhas das frases... Andaba con un bolígrafo meu así e logo os teus compañeros fixan aquel xogo de que facía así. Sí, como Darth Vader. Decía que fixemos un pequeno recopilatorio porque ilustra un pouco o momento político que se iba vivindo en cada unha desas entrevistas. Seguro que lembra que aquela primeira tiña que ver cun momento no que Beiras acababa de abandonar o Bloque Nacionalista Galego. Imos lembralo. Eu sí que son do BNG, se cada os que están agora no poder non son do BNG. Así de claro. Sigue sendo do BNG. Claro. Chegamos á conclusión de que non, de que eso non era o BNG somos nós. O motivo para voltar é no plano personal que nunca deixei a política. Para mí o escenario é o seguinte, o Partido Popular está derrotado políticamente e o que falta é derrotalo electoralmente. O experimento político que no seu momento liderou Xosé Manuel Beiras, non sei se chega a súa madurez. Ten que chegar. E é necesario unha gran alianza para romperlle o xogo, non? Ha conocido a Xosé Manuel Beiras, seguramente non me hubiera lanzado esta historia de Podemos. Nunca un candidato de Galicia podría ganar unas primarias a nivel estatal. Xosé Manuel Beiras sí, Xosé Manuel Beiras sí. Yo recuerdo cuando en una entrevista en esta televisión se convirtió en trending topic a nivel estatal. E é que Beiras deixou de ser nacionalista? Non, precisamente porque Beiras sigue ser nacionalista, pero hai nacionalistas que deixaron de serlo. Hai que distinguir entre nacionalismo e chauvinismo, porque a Frente Amplo que plantexamos, o Bloque puxo de veto a Esquerda Unida, precisamente atitude chauvinista. Esquerda Unida e a Nova estamos traballando para que os cidadáns galegos se entusiasmen. Estou moi enoxado no sentido de enfadado e no sentido de sentir noxo de todo o que está pasando e da impotencia que percibo para contribuir a cambiarlo rotundamente. Dame a impresión de que é unha quasi unha impossible mission. Se eu fose Pablo Iglesias, a todo que se esforza de esquerda para decir vamos ver como nos poñemos de acordo para facer unha gran frente ampla. Deixemos de pensar nas leiras. E aquí fai falta un proceso de ruptura, por tanto, unha frente ampla. Vou cumprir 79 anos. Eu non son un meritorio na política. Eu non teño que facer méritos. Eu non teño que guardar as formas. Non. Eu estou para o que estou. Bueno, no mes de xaneiro non tiña moi claro que as cousas foran a sair como finalmente saíron. Falamos daquela entrevista, seguro que o lembra, de Alternativa Galega de Esquerdas, de o que pasou con ese proxecto, e moita xente se pregunta, Ague tivo problemas cando chegou ás institucións, tivo problemas cando entrou no Parlamento Galego, e moita xente se pregunta que garantías hai de que non aconteza o mesmo con este novo formato de representación política, digamos, que son as mareas. Para empezar, Ague non gobernaba en ningunhas partes. Ague non tivo a oportunidade de ter os resortes de os problemas de Ague tiveron que ver co feito de que estaban na oposición e non no goberno. Os problemas de Ague era que simplemente un grupo parlamentario, un Parlamento de Galicia, amordazado, etcétera, etcétera. E logo, con que foi prematuro. A ver, reconstruamos un poquinho, brevemente. A Nova
constitúese un proceso de creación de asambleas dunha maneira máis ou menos espontánea, ou polo menos por iniciativas locais, 40 e tantas en 3 meses en xuño, acordan unha coordinadora, convocan unha asamblea constituinte. Había que facela despois do verán, porque había que facela con sosego. Pero había ameaza de que se convocase por Feijóo. Eleccións. Ya sabes que chamo Feijóo. Eleccións anticipadas. Entón fíxose prematuramente. Aínda así, nada máis nacer, a Nova lanza a proposta dunha frente ampla. E o Bloque non quere saber nada, Compromiso por Galicia tampouco, aínda que ao final andivo así, e a Izquierda Unida que sí. E entón convocan as eleccións a final de agosto e hai inmediatamente que montar unha coalición. Entón resulta que unha organización que acaba de nacer, que o que necesita é empezar a consolidarse, a expandirse, a traballar coa xente, etc., etc., de repente o éxito de AG convértese nun problema. Por riba, éramos dous subconxuntos con culturas distintas, moi distintas, incluso con trayectorias de desencontros entre o nacionalismo e o PC primeiro, despois a Esquerda Unida, e había que ir construindo eso. E logo pasaron determinadas cousas que efectivamente eran o reflexo desa situación. De acordo? Bueno, por lo tanto, evidentemente que AG estivo a piques de desaparecer, de sucumbir ou de reventar. Houbo que ter bastante paciencia por parte dos membros para decir, bueno, aparquemos este problema que si non... Nese vídeo escoitábamos a Beiras, como decía, falar do Bloque. Nos últimos días escoitamos os responsables deste Frente Nacionalista decir que están dispostos a diluir as súas siglas nunha candidatura conxunta de cara a Xerais. Chega tarde o Bloque? Non, nunca se chega tarde se a intención é seria. É seria a intención? Cree que é seria a intención do Bloque? Eso ten que demostrarlo. Vostede que pensa? Como se demostra? Supoño que coñece ben o No Bloque. que se faga. Ai, non, o actual non o coñezo nada ben. Non. Pero están moitos dos que estaban. Non coñezo ben o BNG, pero deixemos se coñezo ben ou non. A min pareceme que é positivo, absolutamente positivo, que a dirección do BNG decida que hai que dar un paso para lograr un acordo para Xerais. Logo, digo que falta saber que deseño dese acordo propoñen, quen van ser os protagonistas, se vai ser Bloque, a Nova, ou a Nova Esquerda Unida, ou AG, o que sexa. Estamos falando de partidos? Claro, ou se vai ser na liña de, vamos a ver, o BNG non quixo integrarse nas mareas, nas candidaturas da Unión Popular, nese proceso, apostou por a súa propia conta. Entón, cree que esta oferta é un síntoma de debilidade, de que non... Non me gusta, non, sinto de verdade. Esta oferta é un signo de que reflexionaron e que chegaron á conclusión de que hai que cambiar de pauta de conduta. Alégrase deste paso. Claro. Pero outra cousa é como, porque claro, haberá que falar bastante e, sobre todo, isto o fundamental. Centro de gravedade, o motor está na cidadanía ou o motor van ser os partidos? Porque as estruturas dos partidos que quixeron seguir actuando como partidos que seguiron pensando que a cidadanía son clientes. En sentido bo. De acordo? Que a cidadanía hai que decirlle propoñemos isto e que digan se lles gusta ou non, en vez de que a cidadanía diga eu o que quero facer isto e vamos a elaborarlo, taca, taca, ta, e con eso vou adiante. Date conta dunha cousa, as mareas en si mesma son transitorias, porque son un fenómeno do proceso de transición, non poden durar como tales, ou, eso, si ten éxito, acaba construindo un novo diseño de organización política... Que non vai ser a través de partidos, en calquer caso? Non sei. Non, claro, sería un relevo, un recambio. Ou eso, ou acaban extinguíndose, ou perden a forza, e os partidos siguen ocupando o seu lugar. Os partidos, co diseño claro. Eu dixen hai bastantes anos xa, por lo menos 5 ou 6 anos, máis, 10 anos, escribín, que non é porque eu presuma, é porque eu falo con moita xente que son dende xente de pensamento de esquerda, de moitas partes do mundo, que temos relación, por exemplo, na revista Sin Permiso, etc., e que escoito máis do que falo. Bueno, a conclusión é a seguinte, estamos seguramente no momento histórico do remate da vixencia do modelo de Estado nacido da Revolución Francesa. Punto.
E como cree, vostede que é economista, Como cree a sociedade remuda eso, naturalmente, para incluso facer un Estado máis democrático, ou os poderes que impiden eso, sobre todo o gran poder financiero, a plutocracia, as institucións, etcétera, do que chamamos mercados, o afoga todo, e entón 30 anos de tiranía, por lo tanto, de totalitarismo. Pois eso lle pregunto, vostede economista, como cree que están encaixando toda esta folla de ruta que vostede está plantexando eses mercados, pero non falo dos mercados nada máis, falo tamén das grandes empresas, dos grandes inversores internacionais. Como están encaixando, por exemplo, xa se ve no caso Grecia. Están aplicando o mesmo que os nazis. Están aplicando a Grecia algo que sí, hai unha crise humanitaria, que se jodan, como diría a diputada aquela, que se jodan. O señor Schäuble, como se pronuncie, ese é exactamente igual que un ministro nazi dos anos 30. Eso é a realidade, e non o digo solo, está escrito por xente moi seria do mundo. Estamos ante unha actitude completamente de unha metamorfose do que foron os fascismos nos anos 30. Nese poder, Boaventura de Sousa Santos, que non é ningún idiota, o portugués este, que é unha das grandes cabezas a nivel mundial da socioloxía política, un dos cerebros de todos dos procesos, por exemplo, dos movimentos antisistémicos, etc., definiu o concepto de fascismo financiero. Bueno. Falaremos de Grecia mañá. Por certo, quero anunciar que mañá teremos entrevista aquí en Vía V en exclusiva co ministro de Finanzas, con Sakaloto, que, como saben, é o representante de Grecia nestes momentos nas conversas co Eurogrupo. Domingo San Pedro. Boa noite, señor Beiras. Hola. Quería plantexarlle unha pregunta, bueno, casi dúas, en realidade, se mo permite, Fernanda. Falamos na entrevista, empezou falando dos valores republicanos, tamén do laicismo, incluso se falou do federalismo, recordando a Zapatero, son aspectos que que axudan a poñer o foco no eixo esquerda-dereita, que foi aínda máis reforzado nestas eleccións municipais do 24M. Pero eu pregúntome se vostede, que se me permite que yo diga que eu penso que pasará a historia, polo menos de Galicia, como un referente nacionalista, se non ten a impresión de que, ao mellor, a cuestión nacional galega, precisamente, queda un pouco relegada dentro deste eixo esquerda-dereita, non? Sobre todo cando vostede ten escrito e ten dito que os dereitos nacionais e sociais son indisociables, non? Son dúas caras da mesma moeda, eso por un lado. E por outro lado, cando lle preguntaba Fernanda sobre como se elixe un liderado pois dunha marea, dun movimento político, dun movimento ciudadano incluso, porque o feito de que sea ciudadano é igual, porque é político, non? Ao fin e ao cabo, pode non ser de partidos, pero vimos como foi a escolla de algúns líderes de candidaturas, non? Mesmo a actual alcaldesa de Madrid escribiuse, non se desmentiu, pois foi unha idea dunha persoa pois lanzar ese perfil como candidata. Vostede póñase no caso, por exemplo, que a cidadanía activa se lle dá, ou mellor por escoller, a vostede mismo como un referente para lanzalo a unha nova operación. Que diría o señor Beiras? Bueno, a primeira cuestión nacional e cuestión de clase. Eixo de coordenadas en Galiza Estado, nación galega versus un Estado que oprime, que anega, e eixo de esquerda-dereita, etc. Bueno, e ti preguntas se non perde relevancia a cuestión nacional. Neste momento, nestas conxunturas, a cuestión nacional, o sea, o tema da emancipación nacional de Galicia, só ten viabilidade para a solución en clave da esquerda. É análogo ao que viron claramente Castelao e compañía, cando, para sacar dunha vez adiante o estatuto que estaba trancado, apostaron por ir co Frente Popular. Bueno, isto é unha cuestión, de acordo? As dúas patas son dous centros, dous eixos do nacionalismo de esquerda, pero hai momentos, hai fases nas que un eixo é o que ten máis potencia e hai outro que non é o protagonismo, é unha relación dialéctica, de acordo? Ben, bueno,
Por lo tanto, está contestado, creo, ¿verdad? Creo que sí. Sí, máis ou menos. A outra cuestión, eu dixen rotundamente que o meu ciclo político está rematado, que estou nun epílogo. E, polo tanto, a min pareceme que eu non estou por ir a unhas eleccións ás Cortes, e que, ademais, pareceme que, precisamente, congruente co que sempre digo, o que ten que emerxer unhas candidaturas adecuadas e persoas máis ou menos, e que, efectivamente, que o propio proceso poña de manifesto que había liderazgos que non se coñecían o suficiente, que non se coñecían en absoluto. Acordo? Agora, eu tampouco podo decir que se dá unha situación determinada, que eu non me pense moito se debo asumir ou non ese rol, que creo que non. Por unha razón, porque en política, si ti tens que ser congruente con todo o que dis. Si chega un momento en que ti tes un compromiso determinado, o que non podes decir a altura de hoxe, que no mes de novembro ti vas manter a rajatabla, isto, pase o que pase, e sexa cal sexa a situación. Pero confío en que non se debe. Vostede, señor Vilas, cree realmente que nas mareas ou que en Podemos manda realmente a cidadanía e non as estructuras das mareas e de Podemos? Por lo menos e que ao final se acaba escollendo como candidato de turno os que a organización quere previamente? Mira, eu non idealizo... Está convencido de que non? Non, eu non idealizo as mareas. Porque a xente que participa das mareas non viñen no planeta Marte. No, quero dicir que non son tería a marcianos que mesma chegaron opción, aquí, por concretar, etcétera. tería a mesma opción Martiño Noriega que un señor descoñecido que vivira no Milladoiro e que non tivera ningunha referencia política ni ningún apoio político? Tería a mesma opción, a mesma posibilidade? Non, non. Entón, hai un certo aparato xa dentro das mareas. Non, pode haberlo. Configura ese aparato, cosa que aparato no sentido instrumental, un aparello, un artefacto para que funcionen as cousas, non ten por que ser un aparato que sexa un quiste metido dentro. É como un aparato óseo. Pero ao final non hai moita diferencia co funcionamento. Ao final non hai moita diferencia co funcionamento dos partidos, quero decir. Sí, completamente. Non hai o risco de converter... O partido de máis novo diseño que hai hoxe en Galicia é Nova. Sí. Pero non hai o risco de... E aínda así, as mareas son bastante... Non hai o risco de converter os cidadáns nunha gran coartada? Non. A corto prazo non. Porque a dinámica que está tendo a cidadanía non o vai permitir. Non vai dar tempo de aquí a fin de ano. Despois, se resulta que esas opcións chegan ao poder, as institucións existentes ou a creación de outras novas, entón, xa non digo nada, porque evidentemente as realidades sociais mudan, van transformándose, non? Ben, pero, e as institucionais tamén, pero neste momento non lles dá tempo. Esa é a miña convicción. Todo isto estou dicindo con moita convicción, pero cuidado, non creades que estou convencido que teño razón, de que dogmatizo. Eu falo con entusiasmo. A ti decíasme, cando que foi un SMS que mandache hai uns días, realmente non entendo a túa capacidade que tiveche para ver antes que ninguén o que iba a pasar. De acordo? Non fui ningún visionario. O que pasa é que eu insistía en decir debe pasar isto, é necesario que pase isto, pero sabía perfectamente que podía non pasar en absoluto. De feito, moitas veces apostei por cosas que se frustraron. Bueno, entonces, unha cousa é a miña maneira de decir o que penso, e outra cousa é que se crea, bueno, é que Obeiras cree que é a exposición da verdade. Que va? A ver, Tuco. Bueno, Xosé Manuel, que tal? Alégrome moito verte tan lúcido. O que non quero dicir que concorde contigo, concordo máis ben pouco, pero en todo caso alégrome verte tan lúcido. Vouche plantear unha cuestión que parece teórica, pero eu creo que é práctica. Unha cuestión que, utilizando unha linguaxe moi elemental, marxista, ten que ver coas contradicións, non sei se principal ou secundaria, pero ten que ver con esa cuestión da convivencia nas mismas mareas e nas mismas alianzas de un partido soberanista, nacionalista galego, soberanista como a Nova, non sei se nacional popular, eso me podes aclarar, con un partido como é Podemos,
que un politólogo de tanto prestixio como Torreblanca califica de nacional popular español. Un partido, evidentemente, como Podemos, que se autodefine como soberanista español, se autodefine así. Un partido que se autodefine patriota español, son palabras de Pablo Iglesias. Un partido que unha das referencias que utilice o 2 de maio, eliminaron as referencias á defensa de Madrid, porque na cuestión de esquerda-dereita eso podía molestar. Un partido, insisto, que ten unha visión, na miña opinión, xa non castellana de España como Sánchez Arbonóz, sino probablemente madrileña. Como convive eso a medio plazo, esas contradicións que poden convivir con Anova, non? Porque unha cousa é Esquerda Unida, a tradición do Partido Comunista, que é completamente distinta a esta, é unha tradición, remato, Fernanda, unha tradición no Partido Comunista federalista en moitos aspectos, aí está o PSUC, aí está o Partido Comunista de Euskadi, máis recentemente, o propio PCG na súa fundación, non? Entón, bueno, a mí me parece que estas contradicións entre unha ideoloxía nacional popular galega e unha ideoloxía nacional popular española, en todo caso, de nacionalismo español, ainda que sea de esquerdas, que o é, e nacionalismo galego, como se soluciona esa contradición? Moi ben, moi fácil. Non te vou dicir como se soluciona, pero vou te explicar unha cousa. Eu cando falo de unha organización política, sexa Podemos, sexa Nova, sexa Esquerda Unida, sexa BNG, eu o que estou pensando é un colectivo de cidadáns que están nun proxecto. E ese colectivo de cidadáns son os militantes, pero tamén son os cidadáns que apoian a base social, o que se chama os que colaboran, e logo hai estructuras organizativas e hai aparatos de dirección e hai grupos dirigentes. E iso aplico a todos, de acordo? Bien. Entón, isto ven a conto para o seguinte, nas mareas non está Podemos, non está Pablo Iglesias. Apoia. Deixadesme explicar. Sí. Bien. Nas mareas non está Podemos, non está Abescansa, non está Íñigo Errejón, non está a dirección de Podemos, non está aparato de Podemos. Nas mareas, nin está a Nova, nas mareas hai cidadáns que son militantes de Podemos e militantes da Nova, pero que nas mareas son militantes da Marea. Punto. E é un proxecto común, con un programa común que se elabora conxuntamente. E iso é o que manda, non o proxecto que teña Podemos de dirección, nin o que teña a Nova. Por iso a Nova nunca intentou siquiera decirlo. Sí, pero e esa é a cuestión. Eses cidadáns poden atoparse nunha contradición, que en un momento determinado teñen que escoller. Podemos tratou de apropiarse. Claro. E ademais con bastante éxito. Pero que a mí iso non me importa. Do resultado electoral de Madrid, de Barcelona, de Coruña, de Santiago. É que non me importa nada. Bueno, con bastante éxito, Non me importa nada. Vale. Perdona. Non, pero ese non é o que me preocupa. O que me preocupa é a pregunta que che fago. A pregunta está contestada, pero vou decir máis. Si ti falas con personas que son membros da Marea, por exemplo, Atlántica da Coruña, ou de Compostela Aberta, poderás comprobar que che din que a xente de Podemos que está aí está apostando pola unidade popular. Ora, ata me se mosca polo rabo. Eso creo, Bueno, pois entón, é o que eu decía. E esas dinámicas, se consolidan e se aceleran, ao que dan lugar é a que sexa dende a dirección onde teña que decir se cambian o discurso e cambian o planteamento ou non, como en todas as dinámicas sociais. Nunca se construiu un edificio político dende arriba, menos cando hai un putz. Sempre dende abaixo a xente... Señor Bastos Boubeta. Me gusta escutar ao profesor Beiras, gusta moito escuitalo. Pois moitas gracias. Porque eu non son marxista, son dunha escola antitética. Gústame escuitalo... Porque me gusta discutir os marxistas, por menos teñen sistema. Centros socialdemócratas, os neoliberais, cosas por estilo, teñen sistema. E a mí gustan os sistemas. Pero claro, o problema do sistema marxista é que está errado. Von Babel fai moito tempo. Xa pola raíz. Pero o problema non é ese. Por exemplo, a mí me chama a atención, por exemplo, cando fala... A mí sempre me chamou a atención, por exemplo, a contradición que hai entre o nacionalismo francés e a Revolución Francesa. Eu sempre fui... O nacionalismo galego é a Revolución Francesa. Eu estou
coa bella chuanería bretona que luitou e foi masacrada por defender o seu idioma. Eu estou con reaccionarios vascos que luitaron e foron masacrados por revolucionarios franceses por defender o seu idioma. Cando a reacción falaba vasco, pois eu non entendo esa querencia pola Revolución Francesa, unha cosa absolutamente jacobina que liquidou os vellos reinos franceses, troceou o país en departamentos e aniquilou as vellas culturas, convertiu as linguas en patuá. E iso é o que odio eu. Sempre estuve do lado do reaccionario. O sea, ti estás contra a Revolución Francesa. Totalmente. E por cosas como estas, eu non o nego. Non entendo a querencia de moitos nacionalismos gregos por esa cosa que aniquilou literalmente todas as nacións que había en Francia. 2. O alienación. Hai alguna pregunta? No. A ver, espera. Esa que está cerrado, alienación. non? Sí. A ver. Eu encantado. Pois por eso. Alienación. A mí me resulta contradictorio que digan o povo galego está alienado e despois o día seguinte vota polas mareas. Ou unha cousa ou a outra. O está alienado non está. Que pasa? Sabe que pasa? Que os marxistas agóchanse detrás da alienación. Porque económicamente non saben defender as súas posturas. Xa está, o sistema económico marxiano está acabado. Entón, que fan? Agóchanse como coellos detrás da ideoloxía alemana de Marx e do primeiro marxismo. Agóchanse aí porque, claro, porque a alienación explicaron moi ben, mostrou moi ben Paul Gottfried nun libro que chama La extraña muestra del marxismo. Non, agóchanse ali porque é algo etéreo e algo bonito, estamos alienados. Entremos a entrar na teoría do valor, entremos na teoría da explotación a ver se hai valor, se queremos despois. Pero non era por eso, é por outro aspecto marxista do profesor Marx, o historicismo. E aí ven a pregunta. Non digo que xa que estamos aquí, discutimos de A ver, un momento. Da alta teoría. Entón, o marxismo é un historicismo. Decía antes, non, que hai unhas leis históricas. É todo o contrario do historicismo, pero bueno, igual. No. A ver, podemos abrir os simposios ao marxismo ten leis históricas de ferro, é unha dialéctica. Eu, obviamente, non son historicista. É das poucas cosas que me convenceu Popper, de non ser historicismo. Pero decía que hai como unhas leis históricas no proceso que van levar a derrota do PP. Eu non creo no historicismo. Eu non dixen tal cousa. Non, dixe que había que, cando falamos de derrota do PP... Que sí, pero non porque hace leis históricas, porque estou convencido que o PP vai ser derrotado. Bueno, pero digo que esas dinámicas, aí ven a pregunta. Aí ven a pregunta. Que se contradicen co marxismo, esas leis, porque senón para que crean partidos leninistas se as leis da historia van chegar a revolución. Esas dinámicas poden verse quebradas por un motivo. Por a propia organización teórica. Unha das cosas boas que tiña Lenin para min era o partido, a teoría do partido que tiña. Un partido de centralismo democrático, cosa polo estilo. E creo que a gran endeblez teórica das mareas, que son moi ilusionantes, que son forzas que son capaces de acobillar moita ilusión popular, que son capaces de tal, pero teñen unha endebleza organizativa tremenda, precisamente por estar feitas dese tipo de cousas. E aí se vai demostrar a superioridade do vello partido leninista, porque esas mareas, e o vedes vos no vosso parlamentario en Ases, as dúas escisións que hubo son no voso partido, precisamente por carecer da disciplina de partido. E eu non son leninista, obviamente, pero creo que o erro das mareas que ilusionan e que van a fermentar precisamente por este tipo de cousas, porque uns obedecerán a dinámica españolista e tal, pues, os militantes de Podemos dirán, pues votemos aquí esto, os militantes de Anova dirán, supoño que en clave galega, votaremos este tipo de cousas. Por exemplo, cando se cuestionan cuestións claves como a da secesión, que eu defendo a secesión, por exemplo, non? Cando se plantea este tipo de cuestións, habrá tensións, porque non hai unha disciplina, non hai unha organización, e creo que eso vai ser endeble, non sei que opinas. Señor Beiras. Profesor Marx, que te chamou profesor Marx. No, profesor Beiras. No, pero Bueno, Tuco. Eu moito gustaba ir as clases dele. Xa. Mira unha cousa, vamos a ver. O marxismo, tal como ti o explicache, se o marxismo que te explicache, eu non son marxista. Entón xa está, deixémoslo claro. Entón, se o marxismo que ti explicache, podes estar tranquilo, eu non son marxista. Para mí o marxismo é outra cousa. Como non imos fazer un simposio sobre o marxismo, contestemos a outra cuestión. Claro que pode ocurrir que as mareas se disgreguen. Claro que pode ocurrir que os partidos empecen a funcionar outra vez dentro das mareas como partidos, que os colectivos de militantes dun partido, por exemplo, que dentro dunha asamblea, de unha marea determinada, pois que haxa un grupo de militantes nun partido que estaban funcionando con arreglo ás pautas de funcionamento da Asamblea da Marea como tal, e que de repente fagan caso de que arriba, que cuidado que hai que tirar por aquí, hai que facer eso, e que empecen a funcionar como un grupo e incluso a reproducir aquilo que tantas veces víamos os que estábamos na clandestinidade e había reunións e tal, e aquelas primeiras asambleas que facían, que se situaban estratégicamente determinados puntos da sala, salía uno, logo outro, repetía o mesmo, empezaban a aburrir a xente hasta que os normalitos.
É verdade, Marich, cantas veces no Veneganos ten pasado, destas eros do UPG que poñían hasta que te aburrías ás 11 da noite, e agora imos a votar, verdad? Bueno, claro que pode ocurrir. Bueno, sí, en calquer caso, Bastos plantea unha cousa que dice o pobo galego está alienado, se o pobo galego está alienado, como é posible que gañaran as mareas onde porque gañaron? nunca dixen que o pobo galego está alienado, se é que é a lei nacional.